Se vostede se apelida Rodríguez ou se é gandeiro e quere estar presente no mundo cos seus produtos, este atento porque isto ten moito que ver coa lingua galega. Rodríguez é o apelido galego máis frecuente. Lévano máis de 230.000 persoas e non hai un concello en Galicia onde non se rexistre. Rodríguez significa fillo de Rodrigo e, polo tanto, é un patronímico. Rodrigo é dos nosos nomes máis antigos, porque xo atopamos no século VIII, e ten variantes como Rui ou Roi, donde proceden tamén os apelidos Ruiz e Roís. Ao ser un apelido de tanta frecuencia, lévano moitos dos nosos persoeiros, como Castelao ou o lexicógrafo Eladio Rodríguez, que foi presidente da Real Academia Galega e autor dun dos nosos mellores dicionarios. Ben falado! Como cooperativa temos 260 vacas hoxe vivas. Como socios, pois no seu momento, cando chegamos aquí, pois debemos chegar con 200, 190, unha cousa así. A idea da páxina web ven de que no seu momento, cando empezamos, tiñamos que acceder a uns tipos de datos que normalmente veñen a través de internet. A páxina en sí pois non é algo comercial, é algo que fixemos entre nós e que máis ou menos vamos anotando aí as cousas pois que vai pasando. Normalmente o encargado das fotos e de todo eso son eu, pois xa che digo, según vai surxindo a cousa, como tampouco é algo que sea unha obligación, que témolo máis ben por aquelo de tirar algo e de que a xente que nos ve pois que teña sempre algo de que falar, e dice, oye, pois mira, vin isto, vin a foto do outro. De xente de fora visítannos algúns países como dos Estados Unidos, de Brasil, Uruguai, sí, xente de Portugal bastantes tamén, xente relacionada co tema e outros que non teñen moito que ver tamén coa nosa actividade. Unha das cousas polas que entra moita xente na páxina é pola receta do licor café, porque nun dos apartados timos a receta do licor café. Supoño que todo o mundo entende perfectamente o galego da xente que entra, e como nós xa falamos en galego, pois é normal que a páxina sea en galego. A parte, pois, cando nos comunicamos coa administración tamén o facemos en galego, coa xunta, co concello e con todo eso. Bueno, as vacas, aparte do número que teñen na orella, todas teñen que ter un nombre, entonces, como son moitas, hai bastante movimento porque todos os anos hai baixas e hai novas incorporacións, van cambiando, non? Moitas veces elixímolos, pois eso, ao azar, por algunha frase curiosa, o nombre de algún político, calquer cousiña, válenos para poñerlle o nombre a unha vaca. Vamos, algún dos máis curiosos sería últimamente o de Te calla, que ven pola famosa frase do rei a Chávez, porque non te callas. Logo temos todos os políticos, algún nombre de pueblo de por aí que acerca, nombre de ervas, pero que as vacas pois son como da familia, digamos, nese sentido, teñen que ter nome. Como se chaman os grans que botamos na terra para que nazan as frances? Sementes. Como se chaman eses anacos de papel nos que escribes cousas para copiar nos exames? É que eu nunca copio. O que di moitas mentiras é un... mentirán. Ves como sabes? Meu pai foi un carpinteiro de Moraña que fixo un dos seus últimos traballos nun edificio público de Santiago. 3 anos despois de se xubilar ia comigo por diante dese edificio e veu que un tubo baixaba cascallos a un camión. Volvía a ver obras naquel local que el coñecía táboa por táboa. Deulle a cabeza e dixo coa boca pequena: esta vaca moito leite dá. Este traer unha situación a outra situación como un espello é facer unha metáfora, é ser literato aínda que un non o saiba. Vostedes son literatos e apréndanlles a falar así os máis novos.